Hai máis de 15 anos que emprendín, sendo aínda estudiante universitaria, e voltaría a facelo sen dúbida. O que nunca me plantexara foi formar parte activa dun grupo de mentores. Nunca pensas que o que fas ou sabes pode axudar a outras persoas. O mentoring é acompañar dende a experiencia ás persoas para axudalas a medrar. Decidín aceptar a proposta da Fundación Ronsell para unirme ao proxecto mentoring de traballo autónomo. Dende entón, atopei oportunidades de crecemento persoal e profesional, especialmente con Galicia Camiño Emprendedor. En Pincelo, a miña primeira etapa, non coñecía a ninguén do grupo, pero a convivencia, o compartir, o intercambio de ideas, as risas e os contactos construíron unha experiencia incrible. A partir de aí, a oportunidade está sempre presente e trato de participar nalgunha das etapas porque o Camiño Emprendedor é unha iniciativa na que aprendes, avanzas e medras en decatarte. Unha estupenda combinación de aprendizaxe e diversión. Se con algo do que eu son, sei ou fago, podo contribuir positivamente a outras persoas, seguirei facéndoo, porque é algo especialmente reconfortante.